Que alegría. A golpe de ficha, 84 xogadores de dominó loitaron por acadar os mellores postos no torneo que se celebrou o pasado sábado en Taboada. En parella e equipos, xogadores de Taboada, Chantada, Sober, Vilalbas, Pontes, Ares, Sada, Ponte Caldelas, Vigo, A Coruña, Beariz, Carballiño, Lalín e Viana do Bolo competiron durante toda a xornada. Unha ampla representación de toda Galicia que se achegou ata as instalacións do Urdi para tratar de acadar os primeiros postos con diferentes premios en metálico. Duros enfrontamentos que superaron a parella chantadina composta por Juan Arrojo e Marcos Francis, campeóns do torneo, seguidos de Abilio Arrojo e Camilo, tamén de Chantada. O terceiro posto acadou unha parella de Ponte Caldelas composta por Carlos e Javier, e os cuartos Luis e Manolo de Ares. En canto a clasificación por equipos, os campeóns foron os de Chantada, que superaron os 8 equipos restantes competidores no torneo. Un evento que cada ano atrae a máis xogadores de dominó a Taboada.